xa sen máis, imos xa con Luís, imos xa con o noso convidado de hoxe, que non lle quero facer esperar moito máis, así que xa vais a ver ahora mismo en pantalla. Vamos a ver que tal se ve todo. Vale, vamos a ajustar un poquinho máis a cámara aquí de Luís, aquí, perfecto. Que eu son Nécora, como lle comentaba Luís ahora, xusto fora de directo, dicía que como en vídeo a xente que xa ten editores ou axudantes que lle axudan un pouquiño. Pero bueno, non vamos a facer máis esperar a Luís, que nos está atendendo dende o gimnasio, dende a Teca Box. Así que Luís, moi boas tardes. Gracias por estar por aquí. Vale. Espera, que creo que no, ahora sí que se te escoita. Vale. Outro erro, ves? Ahora, ao principio non se te escoitou, pero volve a saludar. Sí, decía eu que boas tardes, Dani, e boas tardes a toda esa xente que está aí pendente de nós, como quen di. Bueno, moitísimas gracias por aceptar a invitación. Tiña moitas ganas porque eu sou moi... Aparte que son de liarme moito falando, que xa te dixen que eu son de liarme moito falando, así que vou intentar ir rápido, pero son moi sincero cos invitados. Gústame ser claro, o sea, eu son unha persona que lle gusta o boxeo, non son ultra fan de boxeo, pero a pandemia, este tempo de ter tempo para valorar cousas, ver cousas e dicir, hostia, replantexarse prioridades ou cousas que facer, fíxome acercarme máis ao boxeo, querer aprender máis, querer saber máis e querer, pois, estar máis metido no mundo. Pareceme un deporte moi noble, pareceme un deporte que ten moito que ensinar. Entón, cando vin que volvíades a facer a velada, que falaremos despois exactamente da velada do 9 de abril, e vi unha reportaxe no Deporte Campeón sobre eso, e dixen, hostia, pois, tío, o quero levar eu aquí. O sea, quero falar con el, quero darlle a mínima promoción que eu lle poida dar, pero quero falar con el, quero adentrarme no mundo do boxeo e quero, pois, que me explique como funciona eso e por que o boxeo atrae a tanta xente. Por menos eu teño a percepción de que atrae moita xente ou cada vez máis. Así que, primeiro de todo, quen é ti, Luís? Para que a xente que non te coñeza, que non sabe nada de ti, quen é Luís Suárez? Bueno, eu son Luís Suárez Santos, de segundo apelido, nací na Coruña o 25 de xuño de 1970, e bueno, sempre desde os 18 aproximadamente ligado ao mundo do boxeo e outros deportes de contacto, como podía ser o full contact, cando empecé, porque tampouco na Coruña estaba bastante morto o tema do boxeo en aquel entonces. E bueno, seguín, durante 18 anos da miña vida pois exercín como cristaleiro na empresa familiar. Despois, pois, por unha enfermedade tuve que deixar e fai 16 anos que me dedico a isto de forma profesional, a docencia do boxeo. E, bueno, a partir de aí, pois, bueno, o boxeo, o deporte, pois, sinceramente, che abre moitas portas, e a partir de aí, pois, bueno, pois, afortunadamente, cousas que nunca pensei que podría chegar a facer, pois, as empecé a facer, como tocar temas de radio, outras moitas cousas relacionadas coa prensa, e coa escala, ademais, mo paso moi ben. E, bueno, agora, pois, teño o gimnasio, a escola de boxeo Teca Box desde o ano 2010. Empezamos antes do ano 2006 con un curruncho que nos deixaban na asociación de veciños do barrio dos Mariñeiros, que é unha parte do meu barrio. Eu, digamos que me criei a cabalo sempre na Coruña, entre as Conchiñas, que era onde pernoctaba, onde comía, onde vivíamos, esta zona onde estamos agora, que era onde estaba o negocio familiar, en Torrillo, ou Catanga, como queráis chamarlle, Mariñeiros, que era onde vivía a miña familia paterna, basicamente en esos tres sitios. Igual me queda algún máis, non vale, pero, bueno, que de pequeno a EGB estudei na Grande Obra da Tocha, o sea, que tamén toquei Plaza de España e alrededores. Bueno, como ben che decía, estuvemos 4 anos ali como unha experiencia piloto, pois, tratando de facer o mellor posible. Sí, foi unha experiencia moi enriquecedora, vale, non
non conseguín prácticamente nada a nivel económico, pero sí a nivel social. Logramos uns resultados notables, sobresalientes, máis ben, porque non con 0, sino con -5, pois fixemos cousas moi importantes e que deron un resultado cos chavales, e deportivamente, pois sinceramente, co que había, pois uns resultados notables, uns resultados macos, pois bueno, se ganou, se perdeu e sobre todo pasamos moi ben. E xa a partir do 2010, pois bueno, aquí no Azteca Box, pois a tope, traballando moito, luchando moito, obrigándonos a moitas renuncias, vale, porque chegar aquí con un presupuesto cero, pois é bastante complicado, cando partes de cero, de -5, como che dicía antes, e nada, deixar todo de lado para conseguir un soño que nun principio era unha parte a mitad do que temos ahora no Azteca, e agora, pois, bueno, desde o 2014 temos 250 metros cuadrados, e aquí estamos, seguimos que como cando empezamos. Ahora mismo, pois, bueno, afortunadamente dá para vivir, para comer, dá para 2 sueldos, para min é máis para Andrés Valeiro, que é o rapaz que traballa comigo, un rapaz que en 2006 empezou sendo alumno meu, e no 2016 pois se lle contratou, ademais de forma fixa xa, porque bueno, se a cousa iba mal pa Pa os dous, todos. vale, non, efectivamente, daquela aí non había dúbida ninguna, non había ningún tipo de temor. E aquí estamos, e bueno, levamos uns anos, no 2015 fixemos a primeira velada inteiramente que facíamos nós solos, que foi no recinto do fútbol indoor. 2016 fixemos outra, 2017 descansamos, 2018 fixemos a primeira noite de Titanes en Expo Coruña, 2019 a segunda noite de Titanes en Coruña tamén, que foi un éxito rotundo. Agora vamos para a primeira edición de Coruña en Loita, que será o 9 de abril ás 8 da tarde no frontón de Riazor. Entonces, ese proceso de. Bueno, comezas, como decías, ¿no? Esos primeros anos que a asociación, un pouco unha labor social, así un pouco a toda parte deportiva, pero un pouco axudando o que eran os rapaces a xente da asociación. Costouche moito ese decidir que ías a seguir que a escuela ese cambio que fixeches no 2009-2010, tardaches moito en decidir, ou a pasión polo boxeo e polo que estabas facendo e por esos rapaces que tiñas aí puido máis que calquera posibilidade de, digamos, fracaso? Vamos a ver, aí, pois bueno, foi unha necesidade e ao mesmo tempo unha huida hacia adiante, non? Estaba claro que con aquel curruncho e con todo o que me ofrecía a asociación, sempre estarei eternamente agradecido a Quique Valcárcel, no seu día presidente, cando entrei ali no 2006, pois todo o apoio que nos brindou, pero claro, chega un momento que tamén hai que pensar en comer. E hai que darse conta que cando eu abrín o Azteca no 2010, pois tiña 39 anos, ese mesmo ano cumplín os 40. Tedes nunha situación que, bueno, que é todo moi bonito, pero hai que pensar en algo máis serio, darlle un formato de empresa, intentar capitalizar un pouco, pero bueno, pero sinceramente os primeiros anos foron tremendamente duros, renunciar a todo, renunciar a moitas cousas que calqueira persona pois que ten na súa vida ilusións, pois non sei, pois ter unha casa, formar unha familia, ter unha parexa, ter un fillo, dous, os que poden, pois bueno, podía haber traballado en outra cousa que me reportara máis diñeiro de forma máis rápida, pero bueno, me decidín por isto, pois por moitas razóns, basicamente porque sabía que era unha cousa que non me, a ver, xa que tes que renunciar a moitas cousas por estar facendo o que che gusta, non? Claro, que sea algo Eh, co que te claro, sientas a gusto. e non solamente que che guste, non? Porque eu sempre digo que todos os traballos teñen o seu encanto, non? Pero en este caso a maiores, pois bueno, te encontras con que a xente, a clientela, o alumnado, pois é extremadamente agradecido, creas realmente o ambiente que ti queres, vale? E bueno, eso vale moito, eso non hai dinheiro que o pague. Daquela, pois, claro, todo non pode ser de color rosa. Por Sí, un porque lado, además, pois había moitos sacrificios e renuncias, pero por outro lado, eu creo que a riqueza máis grande que podes ter é poder ser ti mesmo, non? sí, eu lembrome de unha entrevista bastante recente, creo recordar, na que recordabas justamente estos inicios e falabas deso, e dicías que claro, que non podías nin salir de festa, nin ir a tomar nada cos amigos porque non tiñas nin 2 euros para poder Para eso, pagarte unha pero Coca-Cola.
Sí, sí, pero eso é metafórico, é decir, o sea, non é metafórico, é literal. Dir, pois ao mellor botar a man ao bolsillo pois para tomar unha Coca-Cola ou polo menos pagar unha ronda, non, para non quedar de rata, pois que non ter 2 euros no bolsillo para poder gastar. Isto con, claro, con 40, 41, 42, pois se che fai bastante vejatorio, humillante, pero bueno, ao final faz un exercicio de resiliencia mentalmente, desvías a atención ao que verdadeiramente te importa, que lograr chegar a vivir desto que tanto che gusta. Para ese proceso, porque, claro, tens que hacer o exercicio de resiliencia, tens que Sí, decir, teño que ser fuerte, mira, sei que é un proceso longo que non vai a ser tan rápido o posible éxito ou o posible beneficio, pero tiñas algún apoio de xente ao redor que te animaba a seguir? Ou como foi o teu entorno a hora de dicir, de saber que estabas nese proceso, te dixeron, estás loco, que faz? Ou ao contrario dixeron, mira, tira pa diante e loita polo que queres? bueno, mira, Dani, eu vivía así, bueno, ahora sei moi maior miña nai, pero bueno, vivía en casa de miña nai, coa familia en general, hasta que xa case estaba rematada a hora do gimnasio e non dixen nada. Porque, bueno, pois de alguna forma, pois, para evitar esos comentarios de ti estás tolo, ti tal, ti cual, no, mira, o diñeiro estaba aí, os créditos estaban conseguidos, e vamos con todo para adiante. E cando se deron conta, pois, bueno, tamén é verdad que pois partín con unha cantidad de 40 alumnos, vale? E queras ou non, esa xente que está contigo desde sempre é a que máis te anima, non? E ver sobre todo que bueno, que eles tamén están contentos e contentas, que ao mesmo tempo pois a necesidade e a posibilidade de poder acercar a xente o voseo a xente, pois é algo que realmente é satisfactorio. Pois bueno, todas esas cousas, hai un cúmulo de cousas que bueno, que che botaban pa diante, non? É dicir, hai cousas que son moi gratificantes, daquela, que xa non solamente as faz por necesidade ou por diñeiro, por un motivo económico, sino que a nivel interno, a nivel humano, pois che aporta moitísimo, non? Sí, porque aparte, claro, esos 40 alumnos dese primeiros anos que asociación, ese pequeno recuncho no que traballabas ao principio, como foi a captación de esos alumnos nesos primeiros anos e despois? Como foron chegando os alumnos á escuela? Mira, Dani, ahora levamos pois 12 anos aquí no Azteca, e bueno, botas a vista atrás e dis buf, o que pasamos, non? Pero a captación, basicamente, mira, cando abrín o Azteca, pois foi a través de cartelería, de conocidos, de chavales que entrenaban comigo, pois nos poñíamos nas portas dos institutos a repartir flyers, octavillas e tal, e aí foi como empezou todo. Despois, pois o boca a boca facía moito, pero bueno, todo hai que decirlo tamén que desde que abrimos hasta que isto empezou a funcionar, realmente a dar diñeiro para comer, pasou un período de tempo moi amplio, bastante grande. Daquela, bueno, tamén eu sempre fui consciente que os resultados a día de hoxe, sigo sendo consciente, é algo que intento inculcar aquí no gimnasio, que os resultados dos esforzos casi nunca son inmediatos, vale, Dani? É dicir, hai que insistir, hai que seguir, hai que seguir. E bueno, Sí, así porque foron os primeiros anos, e a forma de captar a xente, pois bueno, sobre todo tamén, a ver, en isto eu era moi consciente de que era unha actividade que por unha parte da sociedade pois non estaba moi ben vista, xusto te ia preguntar, que te ia había preguntar por eso. que había unha desinformación excesivamente, o sea, unha desinformación excesivamente grande, moi grande, moita desinformación, e daquela pois había que buscar a forma de acercarnos nos a xente. Daquela me acordo cando fixéramos, bueno, eu con os publicistas, pois querían buscar un logotipo, un tipo de cartelería e tal. Eu me acordo que o primeiro día que me viñeron con un cartel dunha velada, se mal non recordo era un dos combates de Juan Manuel Márquez contra Manny Pacquiao, todos envoltos en chamas e tal, e me daban a elegir entre ese e outro que máis ou menos era igual, o sea, parecido. E decía, ¿cuál te gusta máis de los dos? E decía eu,
a mí me daba un pouco de reparo decirles que ningún dos dous. Pero bueno, cando tardei uns segundos, pois eles mismos se deron conta, olha, se non te gusta ninguno de los dos, pues nos lo dices. No, pues sinceramente no es lo que quiero y tal. A ver, explícate, no te, pon una metáfora, pon un ejemplo, habla, es decir, simplemente habla, cuéntanos cosas y de ahí saca. A ver, te voy a explicar igual de una forma muy clara, ¿no? Ti se vas por la calle e ves un Lamborghini, un Ferrari e dices, uff, que me lo diera, tal, pero bueno, muy lejos das miñas posibilidades. Ahora, se vas por la calle e ves un Ford Fiesta, bueno, igual se fa unhas horas extras no traballo, tal, pido un crédito, é seguro que o coche é meu. Pois isto tres cuartos do mismo, non? Era acercarse a xente, acercar o voseo a xente a través da sencillez, sobre todo. E, bueno, a verdad, tampouco nos costaba moito traballo porque vai un pouco coa nosa forma de ser, non? Pois o trato coa clase obreira, sobre todo ter os pés no suelo, no chan, si podemos estar fora de calquer tipo de apego de vanidade, pois mellor que mellor, non? Mira, pregunta polo chat Santa Samanda, di por que non estaba ben visto. A miña percepción co boxeo non a que tiña eu, pero sí que a que cando falas, incluso agora, con según que personas do boxeo, que parece un deporte violento. Moita xente pensa que é un deporte violento, e a realidade, se un se pon a ver veladas e combates de boxeo, tanto actuales como antigos, e o compara, sobre todo, co fútbol, do cal ti tamén eres aficionado, Futbolero, sí. son moi futbolero Sí, sí. tamén, e comparas o fútbol actual, sobre todo, co boxeo, e o fútbol é moito máis violento entre futbolistas, moitas veces, ou entre aficionados incluso, que o boxeo, que é un deporte noble. Ou por lo menos a percepción que teño do boxeo que é un deporte noble. Sí, a ver, básicamente un deporte noble. A ver, vou a decir unha cousa que é totalmente impopular, vale? Pero para min é a miña percepción. Cando che falan dos valores do deporte en general, sinceramente, para min é unha falacia. Porque o deporte debe da sociedade. E na sociedade hai de todo. Daquela, pois, bueno, no deporte en general, pois, hai de todo. Incluso hai, pois, unha serie de partes, pois, digamos que burocráticas, que teñen moitos fallos, erros e tal, sabes? Esas cousas. Pero, por outro lado, ao final é o que che inculquen. Pois, sabes, pois, ao mellor dun mismo equipo de fútbol, pois, o entrenador de Levis, pois é excelente, e o de juveniles, pois é un tipo pois moito máis rudo, máis bufón, con peor perder, e que non acepta tanto ese tipo de valores deportivos, aínda que despois se desencha a boca con ese tipo de cousas, non? Dito cal, a ver, o que o boxeo é un deporte que non é violento, está claro. Mira, hai unha cousa, eu sempre recordo un libro de Viktor Frankl, que era El sentido de la vida. Viktor Frankl era un médico austríaco que estuvo un psiquiatra que estuvo preso en distintos campos de concentracións nazis. E, bueno, decía que era a voluntad última do ser humano escoller a actitud con que tomar as circunstancias máis adversas da vida. E unha das cousas que decía que cando os capataces, os militares, os agredían, pois con unha patada no cu, unha bofetada, o que fora, que o que máis humillaba non era o gesto en sí, da patada ou do golpe ou da bofetada, senón o insulto que levaba implícito. Vale, en este caso, claro, o boxeo, cando dous deportistas se enfrentan no ring, o que queren é ganar. Non hai ningún tipo de sentimento de que o quero humillar, o quero facerlle calquer tipo de vejación, en absoluto. O que queren os dous é ganar. Por eso que moitas veces non é simplemente o tema físico e tal, non, a ver, estás vendo a dous dándose de tortas, bueno, pois, se ves eso nada máis, pois mal asunto. Pero non podemos quedarnos con eso solamente. É máis, un boxeador que non sea equilibrado, é dicir, que sea unha persona que de algún tipo de forma pois non ten a mente limpia, pois non podría ser boxeador, porque eso é carne de cañón, vale? É dicir, en algún momento pois van a xogar precisamente con eso, con quitarte do combate para que falles e meterte unha boa contra. É que, ademais, o boxeo é un deporte seguro que
ahora ti podes dar cifras exactamente de como está en Azteca, de que hai moita xente que cada vez o practica máis, pero non ten expectativas nin busca competir, digamos, non busca máis que o feito solo de practico boxeo como un deporte para estar en forma ou para liberar tensión ou para estar relaxado, e non buscan máis que o adestramento únicamente. Sí, efectivamente, vamos a ver, o boxeo que duda cabe que é unha actividade emerxente, vale, un deporte emerxente, e incluso o espectáculo en sí tamén é emerxente, vale, con respecto aos últimos anos. Pero bueno, a ver, aquí no Azteca, gracias a Dios, vale, pois que se manteña a racha, estamos en 190 socios, 190 alumnos e alumnas, e che podo decir que competindo pois teño a 5 ou 6 que ben me chegan, e despois xente que faga sesións de sparring, pois igual, hai como moito hai 15. E che falo que estamos 190 aquí, sparring fan 15. O resto da xente, pois bueno, como ti ben dís, pois ven a sudar, ven a desestresar, ven a que mentras está practicando unha técnica, pois está evadindo de todo o resto, vale, porque ten a mente totalmente ocupada en eso, en interiorizar as cousas, en mecanizar as cousas, e bueno, unha forma moi sana de divertirse, e de ter a cabeza ocupada, non? Ao mesmo tempo que están sudando, pois están aprendendo unha ciencia, un arte, vale, que non deixa de ser o boxeo, unha ciencia, un arte. Me vou te facer dúas preguntas dunha rapaza que está no chat que vai a marchar ahora en breve xa, entón así Sí, non pegan co que estamos facendo, o sea, non pegan. Os quería meter de outra forma despois, pero as vou a facer para que así marche sí, con elas respostadas. Unha delas pregunta que ela di que do boxeo non coñece nada, que para iso estamos aquí, para acercar boxeos que non para teñen conocer. nin idea, que o objetivo sobre todo. E pregunta, si pegas bien entrecomillado, donde tienes que pegar, ¿hay peligro de lesionar al contrincante? Bueno, como en calquer deporte, non? É dicir, o boxeo, pois, é efectivamente un deporte que vai ao cao, é dicir, pois podes ganar os puntos ou podes ganar por cao, por inferioridade. Pois sí que, a ver, en un combate claro que hai riesgo de lesión, pero como en calquera deporte, ni máis ni menos. Non hai, é dicir, é máis, se miramos as estadísticas das lesións que hai en boxeo e as que hai, por exemplo, bueno, pois vamos ir ao máis conocido, o fútbol, vale? Cuidado, sempre falando de proporcións, vale? Pois o número de licencias que hai en boxeo Claro. é moi inferior, infimamente inferior as que hai no fútbol, pero ainda así faz a proporción e hai moitísimo menos en boxeo que en fútbol. A ver, o que se protege no boxeo ao deportista é moito, é dicir, pois por exemplo no boxeo amateur un fío de sangre e aí che paran o combate. Se hai unha certa diferencia entre un boxeador e outro, se se vella, se para o combate, que ves a un que ten así mala cara, se para o combate e o entrenador tira a toalla, vale? No seu caso. Daquela, hai riesgo de lesión como en todos os deportes, ni máis ni menos. Pregunta a raíz desto tamén de se pensou algunha vez en añadir algún tipo de protección aos boxeadores. De cambiar Como, algo, perdón? añadir algún tipo de protección. No, a verdade é que non. No tema do boxeo de competición, non. Aí se van cambiando algunhas cousas, vale, hasta o 2012 me parece que era, 2012 ou 2016. 2016 se boxeaba no boxeo amateur con casco desde 1988, desde as Olimpiadas de Seúl, se boxeou con casco e a partir de aí, pois, bueno, uns estudios médicos pois decretaron que era mellor boxear en amateur sin casco, aínda que os guantes, bueno, os guantes están feitos dunha serie de materiales bueno, que amortiguan bastante o golpe, vale, que evitan bastante as lesións e as contusións. Vale. Falando un pouco desto, lembrábame ahora, justamente buscando un pouco de información así para cousiñas para poder preguntar, justamente lembrábame agora o de lesións, un suceso que pasou aquí fai uns anos con Saúl Tejada, nunha velada Sí. que produciu aquí, que precisamente tivo un Desenlace desvencemento moi feo. cando foi o combate, pero sin embargo vou a comentar isto como dato a favor, o sea, foi ao combate, rematou o combate e xusto no momento, nos instantes finales, se non me equivoco, foi cando se desvaneceu, pero a Sí. actuación médica, para que o comento sobre todo por eso, porque a actuación médica foi moi rápida, en prácticamente según li na noticia eran en media hora, 40 minutos estaba xa
intubado no hospital, xa estaba sendo tratado. estaba no quirófano xa, sí, sí. E, Sí, no, e, a actuación médica é moi rápido, os médicos de RIM pois aí son xente preparada, bueno, a ver, o tema de Saúl Tejada, pois a mí me tocou moi de cerca, de feito estuve o mes enteiro que estuvo na UCI aquí en Coruña, hasta que o trasladaron nunha UCI móvil a León, e despois a Granada ou Sevilla, xa non me acordo onde era o hospital de rehabilitación. Eu ese mes enteiro pasei no CHUAC, pois basicamente porque Saúl era, sigue sendo un bon amigo meu, alumno dun gran amigo meu como é Pedro José García Castañón, Coralín. Eu había estado na esquina de Saúl no campeonato de España anterior, en, en Bilbao, que había sido contra Javi Chinguía, e bueno, pasáramos moi ben, a verdade unha experiencia maravillosa. E despois, bueno, aquí na Coruña pois me tocaba estar na esquina del, pero bueno, considerando que era na Coruña, que outra vez era, pois bueno, pois outra vez me tocara estar pois na esquina dun boxeador de fora da cidade que peleaba con un rapaz de aquí, e parece ser que a unha parte importante da afición pois non lle pareceu ben. E digo, bueno, pois eu non serei o que genere mal ambiente na cidade por eso, pois nada, pois me manteño ao margen. Ese día, pois bueno, o vin desde as sillas como o que lle pasaba a Saúl. E bueno, a ver, é que sabes que pasa, que estamos falando deste tema do accidente, ese accidente, a xente tamén debe ter un pouco de conocimiento das cousas que hai detrás, non? O que pasou con Saúl foi que sí, por eso habitualmente quería que explicases todo global. sí, habitualmente os entrenadores, pues bueno, estamos pendientes dos chavales, estamos pendientes de que vayan baixando de peso, pero claro, que non podes estar na súa casa vendo que comen o que deixan de comer, vale? Daquela o que pasou aquí foi que se fixo, pois a marxen do seu entrenador, se fixo unha baixada de peso excesivamente brusca e houve unha deshidratación moi grande. Eu me acordo que o día que do pesaxe tiña unhas ojeras, pero tremendas, tiña moi mal aspecto, e o día seguinte, pois 24 horas despois, claro, que se me dis que, por exemplo, un combate de que no peso lixeiro, 60 kilos, pois que pesa 65 o día seguinte, bueno, está ben, pero que de 53 kilos e medio, a pesar casi 59, é dicir, é que todavía non está rehidratado, sabes? Claro, cando ti fas unha descarga de hidratos, deixas de beber agua, por exemplo, líquidos, da mesma forma que descargas os hidratos do corpo, deixas o corpo sin agua, tamén estás deixando o cerebro. Hai que darse conta que o que realmente protege o cerebro son as meninges. Daquela, para que a xente se faga unha idea, pois ese rapaz subeu a ring coas meninges como se foran uvas pasas. Me explico. Daquelas meninges, pois bueno, pois que tes unha contusión, pois o cerebro está protegido polas meninges, unha que é así como agua, esponxosa e tal, pero o que é, claro, se están como unhas pasas, calquer toque do cerebro coas meninges, pois iso dá lugar a unha hemorragia cerebral, claro, ainda que sea un vasiño pequeno, pero claro, igual ese vasiño pequeno, pois bueno, nun principio pouquiña cousa, pero co paso dos asaltos, sin que te des conta, pois se che vai encharcando todo o cerebro. Un feito aislado, un accidente, Claro, no. tampouco podemos, non se poden buscar culpables, porque nunca se me ocurriu igual, pero sí, é que bueno, porque sí que me lembraba de estar eso, buscando información, de ver ese caso, joder, precisamente no fútbol hai casos de xogadores que están moi ben, teñen paros cardíacos ou teñen un golpe cabeza con cabeza e hai desvanecementos, xogadores que por un tal. Entón, claro, o que pasa é que no boxeo, seguramente, según leas a noticia ou non explicamos, como explicaste agora, todo un pouco o entramado, por así decirlo, que hai detrás dese suceso, pois claro, te quedaste con peleou, acabou o combate, pasoulle isto, e si, o boxeo provocou. Sí. No, mira, además, che vou contar unha cousa. En cuestión de 15 días hubo 3 accidentes similares. Vale, por qué? Pois porque entre os chavales se puxo moi de moda pois facer as baixadas de peso, pois non sei por qué, pois na última semana, os últimos 10 días. Daquela todos recurrían ao mismo, as descargas de hidratos. E pasou que entre a cantidad de veladas que había en aquel momento os fines de semana en España e fora de España, pois hubo 3 accidentados. Pois desafortunadamente o máis grave foi Saúl, vale? Pero sí que houve varios accidentes. A partir de aí, que pasou? Que a Federación Española pois fai uns prepesajes desde que se anuncia o campeonato, pois dentro de X meses, desde a fecha que se dá, hasta que o día do pesaje,
hai que facer varios prepesajes previos, vale? De maneira que se ti, por exemplo, estás pois a semana anterior pois 7 kilos por encima do peso, pois obviamente che van a poñer un impedimento, vale? Porque eso dá lugar a que hasta o día do pasaje, pois do pesaje vas a baixar pois unha cantidad de kilos impresionante nunha sola semana ou en 10 días ou que sea, e que non estás apto para boxear. Todo hai que decirlo, a medicina no boxeo está moi ben regulada, está perfectamente. Sí, a verdade, eso sí que me sonaba. De feito, outro día falando cun dos teus alumnos, que o que me arranxou aquí a barba, Sí, comentaba precisamente ese dato, que xa os que compiten na velada do día 9 que xa tiveran que ir a Madrid, que xa fixeran un estudio médico previo, e contaba eso que ia ser un pouco sí, sí. constante esa parte, o sea que sobre todo eso, aclarar pues, que a xente sepa oye, que non é un que hai un control médico detrás importante. Sí, sí, sí. Como valorarías ti a nivel tanto galego como a nivel nacional en España o seguimento que ten o boxeo? Crees que debería ter ou crees que se alguna televisión máis importante emitise pois todas as veladas ou gran parte das veladas que se producen ao longo da geografía española axudaría máis? Que tipo de promoción crees que lle fai falta ao boxeo para ser un deporte que atraiga todavía máis xente? A ver, a día de hoxe, afortunadamente, claro, comparado con outros tempos, pois eu casi que estou agradecido, non? Pois ves boxeo en Gol, ves boxeo en Dazón, e mañá un jueves vemos en Vamos unha tremenda velada con un campeonato de España fabuloso, unha eliminatoria dun campeonato de España, moi ben. Pois podemos velo a través de Fight Sports algunhas veladas tamén, podemos velas a través de Fite, podemos velas a través de Proximia, daquela eu, por exemplo, como friki do tema, pois estou moi agradecido, pois en vez de gastar o dinheiro en outra cousa, pois eu gasto en eso. Pero sí que sería algo moi positivo que unha televisión aberta apostara polo boxeo. Vale, eso sería fenomenal. Eso sería un... Hai que recordar que na época, bueno, das últimas épocas máis doradas que hubo no boxeo español, pois tanto a época de Poli Díaz como despois de Javier Castillejo nos primeiros campeonatos de Europa, estaba aí primeiro a Forta, o que eran as televisións autonómicas, despois estaba a Telecinco. Empezou Telecinco co famoso Pressing Boxeo, aí, bueno, había unha cantidad importante de diñeiro, pois que, bueno, polo que sea despois pois, se deixou de dar, pegou un baixón importante, sobre todo para os promotores. En ese caso, pois Ricardo Sánchez Atocha, que era quen levaba calquera dos boxeadores, os boxeadores máis importantes que había en ese momento en España, que eras ou non era o que arriesgaba o diñeiro. Daquela, pois bueno, pois pasaron moitas cousas, despois chegou o Canal Plus, que facía un viernes de cada mes facía unha velada. Aí tamén se traballou ben, pero bueno, tamén se deixou de apostar polo boxeo, polo que fora, non o sei realmente as circunstancias, e outra vez volvemos ás andadas, non? Pois eso de que queres facer unha velada e dentro de pouco os amigos cando che vexan pola calle se che van a cambiar de aceira porque saben que lle vas a pedir pasta para Claro. patrocinios e tal. Bueno, a ver, eu nese sentido tampouco me considero, bueno, que me considero afortunado porque moitas veces incluso hai xente a que se me acerca a min para botar unha man. De feito, a mí me dá moita vergonza ter que pedir colaboración bueno, para min non é agradable, pero bueno, pero que non me queda outra Sí, ao final, se realmente quero promocionar isto, sí. sí, se queres facer unha velada cun certo nivel técnico, falan aquí no chat a tecnología LED, cun nivel técnico de sonido, pois, ou meter actuacións, ou facer algo que poida ser atractivo durante todo o tempo, traer Sí. con loitadores e boxeadores xa máis profesionales, claro, eso hai que ter cartos. Sí, claro, claro, claro. A ver, conforme a eso que estás lendo ti das pantallas LED e todo eso, a ver, quero ser honesto coa xente, vale? Esta velada é máis modesta que a noite de Titanes, vale? É dicir, é un presuposto máis baixo, vai ser unha velada fabulosa, maravillosa, con uns combates tanto amateur como combate profesional, pois dun nivel moi alto, pero moi ben organizada,
como fixemos sempre, pero bueno, en canto a medios, pois sí, vamos a ter pois 15.000 vatios de sonido, vamos a ter cañón de luz para iluminar pois a salida dos boxeadores desde o vestuario hasta o ring, algunha cousa máis, algunha sorpresa máis, pero obviamente, bueno, facer unha velada como Noche de Titanes e que nun presupuesto, sabes, con esas pantallas, con toda esa posta en escena, son 60.000 euros de velada. Nun contexto en pandemia ou pospandemia casi, vale, pois é un diñeiro que non se pode reunir nin de broma. No, é imposible. Pero bueno, de todas formas quero recalcar, vale, que da mesma forma que quero ser sincero, tamén quero recalcar que a velada é unha velada larga, porque é unha velada larga, a xente vai poder entrar, salir cando queira, sempre cando garde a súa entrada, e que vos vou dicir, a verdade é que vai ser unha velada bonita e a posta en escena dentro das posibilidades que temos tamén vai a ser entretenida, vai ser bonita. Metemos aquí no chat a Purititoki, que teme pinta que... O Iris Boy, non é Blanco, un boxeador dos nosos. Claro, porque antes dixo que viva Azteca e tal, diva a ser brutal. Eu teño ganas a ver se podo acercarme. Antes de falar un poquinho máis sobre a etapa pandémica, porque pretende saber un pouco como, sobre todo por esa proceso de creación da biblioteca que creaches unha vez que se puido salir e demais, quero saber tamén sobre eso. Estamos en Twitch, esta pregunta é obligada. Non sei se viches ou se seguiches a velada de boxeo que creou Ibai Llanos, que é o dios aquí de Twitch, ou se sabes algo deso e a que vai a facer agora en uns meses. Mira, sinceramente, que eu o tema, a ver, eu che comentaba tanto onte como hoxe antes de entrar que eu coas novas tecnologías son moi nécora. Moitas veces tamén por falta de tempo, vale? Daquela Iván Llanos me parece que é un fenómeno que eso é a hostia, pero tampouco é o que máis sigo, sabes? Quero decir, se por exemplo pola noite chego a casa e despois de cenar quero ver algo, pois igual me quero xa non desconectar porque ao final non desconectas, pero se quero entreterme un rato antes de quedarme dormido, prefiro ver un combate en YouTube antes que seguir pois a Ibai Llanos ou a quen sexa, que non lle resto mérito para nada, que me parece un fenómeno, un crack, non? O tema das veladas, a ver, eu teño a miña teoría, se xente que ten cabeza, para romper os estigmas que había antes co boxeo, os prexuicios que había, vale? Se alguén como Ibai Llanos ou esos chavales que están traballando basicamente coa cabeza se atreven e se deciden a boxear, sea mal, sea ben, pois xa estamos dando unha imaxe máis positiva de cara a xente que non está metida no circuito, vale? Eso por un lado. E por outro, eu creo que todo suma. Vale, todo suma. Cando digo que todo suma non quere decir que mañán Ibai faga unha velada e ao día seguinte eu teña 10 alumnos máis ao gimnasio. Tampouco quero decir eso. Pero sí que esas cousiñas pouco a pouco van sumando. Se non fora por todo o que suma, por exemplo, nos últimos 12 anos, pois non estaríamos aquí falando de facer unha velada, non? Daquela, digamos que todo leva o seu tempo e os resultados inmediatos tampouco existen, casi nunca. Diría que o 99,9% das veces non existen. Daquela, bueno, pois a mí me parece unha iniciativa boa, por que non? Sí, claro que sí, todo o que sume, pois, aí está, benvido sea. Eu, dende o punto de vista de unha persona ignorante do mundo do boxeo, a min a sensación que tiven, que eu vin toda esa velada, toda esa noite, esos 3-4 combates que fixeron esa noite, e pareceume que para ser organizado, aparte que tivo apoio de xente do mundo do boxeo, sí, claro, tivo, que non foi únicamente que el vamos a facer isto, pero temos a sensación de que tanto os participantes como a xente que estaba, como todo o que se moveu, un cariño moi grande polo boxeo, porque sí que vin que foi algo feito con cariño, aparte da realización e demais, creo que axudou, e o que diste, non, ao final, se fai algo así, porque unha persona que non ten por que facelo, que aparte o boxeo, que decir, para ela mellor sería máis atractivo organizar un partido de fútbol con Cristiano Ronaldo, con Messi, con non sei que, porque claro, eso vai a traer sí ou sí xente. Que el se meta a eso e que colla xente do mundillo para facelo, eu creo que sí que pode estar ben. E agora, como vai a facer, pois oye. Eu creo que é moi positivo eso, Dani. É máis, incluso ahora, por exemplo, nas televisións en general, pois cantidad de anuncios, pois xa sean de colonia, de perfumes, de coches, tal, pois salen cantidad de xente boxeando, non? O cal me parece ben. Me parecería millor aínda se, por exemplo, esas marcas pois nos botaran unha man, vale? Un que eu fora
que eu fora a Perfumería ou Arenal ou calqueira outra, vale, oye, mira, esta marca tal, Hugo Boss ou esta outra, non nos podrán botar unha man para o día 9 de abril en Riazor, vale? Sí, Eso xa sería o máximo, vale? Pois xa que, oye, eles utilizan a nosa imaxen como referente ou como publicidade, pois bueno, pois que nos devolveran un pouco tamén ese, que tuveran un cariño con nós. Pero bueno, todo saldrá seguramente, vale? Eu nunca me queixarei pola falta de recursos, porque, bueno, me teño visto moito peor, ao final o que che queda é pechugar co que tes, non? Cos medios que tes, pois facelo o mellor posible. Esos medios, esa apechugar co que tes, supoño que a pandemia, como a tanta xente, a tantos autónomos, a tantos donos de xinasios, de cafeterías, de miles e miles de negocios, supoño que esa etapa de estar pechados esa volta foi tamén un pouco de incertidumbre, non? Sí, a ver, o tempo que estuvemos de confinamiento foi unha meditación continua, vale? Quero decir que me centraba todo o día no corpo, no momento, no presente, no aquí e no agora, porque si me deixaba ir a cabeza, pois, bueno, pois acabaría moi mal, non? Porque, bueno, como ben acabas de decir, pois a incertidumbre era moi grande. Pero de todas formas, Dani, tamén che digo que a incertidumbre non é a mesma cando o último día que diches clase tes 140 alumnos que, por exemplo, pois ao mellor, pois se che dan de baixa 40 ou 50, empezas con 90, pero empezas con 90 que non que cando tes 40, sabes? É dicir, digamos que eu ao mellor xa había pasado por unha situación, eu, Luis Suárez Santos a nivel personal, vale? Non quero decir a Sí, sí, sociedade sí, sí, sí. nin os gimnasios en general, ni nada, pero eu xa había pasado por unha situación bastante peor da que habría que houve que levantarse. Daquela, pois, bueno, pois matábamos o tempo pois con moito WhatsApp entre a xente do gimnasio, se les mandaban entrenamientos para que fixeran en casa a través dunha difusión para 200 personas, se mandaba cada día pois un ou dous vídeos de X combates de YouTube e que se fixaran en certas cousas, é dicir, que dabas un análisis do combate e que se fixaran en eso. Así como foi como matamos o tempo. Despois, cando volvimos se foi o 1 ou 2 de xuño, pois a suerte foi que todo o mundo voltou. Ou se non volveu todo o mundo, pois con o 99,9%. Houbera un rebrote, así, unha subida na ola esa, no número de casos no mes de agosto, e aí sí que foi un pau bastante forte. Porque aí moitísima xente empezou a coller bastante medo, estamos falando no 2020, agosto, setembro foi moi mal, o pasamos moi mal, e en outubro outra vez volvimos até, pois non sei, non sei se eu quero exagerar, pero nun solo mes tuéramos 35, 40 altas xa. De xente nova puxemos a traballar aos competidores con nós, a botar unha man, entre eles, pois, Publicite o que nos está aí controlando, e entre todos, pois, o sacamos adiante. E sí que é verdad que a partir de aí, no que foi a actividade do día a día, nunca tuvemos problema, vale? É verdad que había unha serie de deudas ou de retraso nos pagos derivados do confinamiento, pero bueno, afortunadamente todo se foi pagando, volvendo toda vez á normalidade. E bueno, a xente hai moito que agradecerlle porque date conta que durante moitísimos meses, é dicir, estamos no 2022 hasta aproximadamente marzo-abril do 2021, todo o mundo estuvo sin facer sparring, sin facer parexas, é dicir, solamente técnica en solitario, facendo moito físico, e ainda así se entretiña todo o mundo. É dicir, que co que había tamén, cos medios que se podían utilizar en ese momento para evitar calquer tipo de contagio ou de brote dentro da escuela, pois, bueno, pois nos adaptamos ao que había. A partir de aí, en marzo, pois empezamos xa a facer algo de parexas, os competidores algo de sparring, e no mes de maio voltamos á competición. Xa che digo, ao final te adaptas ao medio, non? Sí, E bueno, sinceramente, a partir de aí, pois bueno, todo foi sobre rodas, no que me refiro ao día a día, vale? Eu sempre me levanto todas as mañás e dou moitas gracias a Dios, a vida e a xente por todo o que polo que, buah, pois, que como non vas a agradecerlle a todo o mundo todo o que está facendo, sabes? Todo a confianza que en nós, sabes? Que é algo que se me pon a pe- la gallina en piel. ademais, no momento de volver, o sea, volvedes ese primeiro confinamento,
esa actividade individual, e se produce a creación da biblioteca dentro Eso é, do gimnasio, que eso pareceume sí. unha iniciativa brutal, unha biblioteca creada con libros donados tanto polos membros os membros do gimnasio, os alumnos e demais, como por xente que donan fora. Por que decidiches crear unha biblioteca dentro do gimnasio? Mira, aí teño que ser sincero tamén, é dicir, foi unha idea a medias entre Andrés Valeiro, o chaval que traballa comigo, máis eu. É un rapaz, bueno, pois, bueno, ten, sinceramente, unha inteligencia, pois, superior á media, é un chaval moi versado en moitos temas, por exemplo, aquí no ordenador do gimnasio, ves unha carpeta que pon no ordenador, libros de Andrés, aí ten máis de 3.000 libros, en formato PDF, e, bueno, libros de todo tipo de, sobre todo temas sociales, temas de, incluso de política e tal, etcétera, etcétera. E a verdade é que nos volcamos un pouco con esa idea porque durante o confinamento a ver, era algo que viñamos pensando facía tempo, pero durante o confinamento vimos opinar a moitos deportistas de élite dicindo auténticas tonterías. Para min a persona do deporte que mellor o fixo foi, sin lugar a dudas, Jurgen Klopp, o entrenador do Liverpool, cando lle preguntaron acerca do coronavirus, e dixo que por que lle facían a él esa pregunta. Ele non era epidemiólogo, non é médico, sino que é un entrenador de fútbol. E ademais están aproveitando de que é unha persona con unha certa repercusión mediática como para que a opinión del teña peso na sociedade, non sea unha opinión que realmente sea válida porque non se dedica a eso. Pois, en este caso, pois, o que pretendemos tamén, Dani, é que os deportistas aquí, aparte de ser deportistas, de facer deporte, que cultiven moito a cabeza, que sexan prudentes, que sexan, cando teñan que falar un tema, que sabe pan do que falan, e senón, pois, mellor estar calados ou ter esa habilidade de decir, pues mira, pues es un tema en el que no, desgraciadamente, pues no estoy puesto, pues mira, casi mejor que lo diga otro, hablamos de otra cosa. Pero bueno, creo que non nos podemos volcar solamente no deporte en sí. A cabeza é fundamentalmente cultivala, o ser humano realmente a riqueza que ten son os conocimientos, os utilice ou non. Eso é o que os chavales e as rapazas se teñen que meter na cabeza xa desde pequeniños. Estamos asistindo a unha xeración, unhas xeracións bastante que me meten un pouco de medo, tanto en cuanto todo é por redes sociales mal utilizadas, todo é excesivamente cómodo pois a través dun teléfono, pois o mellor pois é que de alguna forma pois volver a eso de conocerse cara a cara, de reunirse en calquer sitio, en que sea para tomar unha Coca-Cola ou non tomar nada, nun parque, pero estar falando coa xente, vale? Ese tipo de cousas que, bueno, que me meten un pouco de medo. Eso sí, teño unha esperanza moi grande. Aquí temos nenos entre 5 e 8 anos na clase dos piquiñiños, que a verdade é que sociabilizan entre eles que é unha maravilla. Eu estou moi, se me cae a baba con eles. E despois temos un grupo moi amplio, entre 10 e 13 anos, nos que tamén teño moitas esperanzas a ese nivel do que estamos falando, Sí. Pois bueno, chavales xa que chegan, buenas tardes, Andrés, buenas tardes, Luis, buenas tardes a todos, cando se despiden de todo o mundo, Sí, que socializan eso non ben, é, que eso cada vez é menos habitual, por desgracia. claro, Xa ese daquela é un detalle tema solo. sí, é un tema no que estamos insistindo moito, tanto na formación, polo menos da porta do xinasio para dentro, porque despois cada un é fillo do seu pai e da súa nai, non? Pero do xinasio para dentro, pois que teñen ese tipo de costumbres, entre esas costumbres que tamén estea o leer, vale, leer é moi bonito, pois se pode transportar a outro tempo, a outra realidade, a outra, vale, pois paralelo, pois desarrollas a imaginación, a creatividade, e creo que é moi importante. É dicir, o deportista non pode ser única e exclusivamente deportista e dedicarse a eso, non. Teñen moito tempo libre e se teñen que coller un hábito disciplinario de xeito que poidan facer todo eso. Xa ves, lembrome que dixeches nunha entrevista o que veñas a dicir que tamén un objetivo desa biblioteca de que lesen e demais que era que para que os rapaces non pensasen que a súa vida ia ser a de Tony Montana. Que ese detalle pareceume, hostia, un exemplo bastante É que, joder, claro. estou un pouco canso de ver os estados
nas redes sociales e tal, e todo o mundo, joder, quere ser algo así, pois é dicir, ter moito poder, pois a conta do que sea, admirar creo que teñen unha serie de referentes que non son os millores, vale? Daquela eu penso que o que hai que vivir é cos pés no chan. É dicir, creo que se hai algo bonito é o encanto da sencillez, vale? Non digo pasar desapercibido, pero o ser persona, a normalidade, que eu creo que están exentos, moi faltos de normalidade. Daquela, eu lles insisto moito que tamén que cando buscan referentes, posiblemente os referentes os teñan na casa. É dicir, esos pais que o mellor traballan 10, 12 horas como esclavos para darles de comer, para que teñan un teito onde dormir, realmente esa persona que vale, a persona que se merece un reconocimiento por encima de, pero moi por encima de calquer campeón do mundo de boxeo, vale? Eu que sei, pois Canelo Álvarez, todos estos son uns cracks, pero tamén teñen uns medios, pois eu que sei, que durmen en cámaras hiperbáricas, que teñen unha nutrición específica para eles, que vale, pois sí, pero non están 12 horas con sacos de cemento ao lombo, vale? Ainda que sea tirar pedras contra o meu tellado, pero os chavales teñen que darse conta da realidade, sobre todo eso, encontrar o encanto na sencillez. Sí, que ao final ti podes admirar a unha persona, ou un deportista, ou un boxeador, un futbolista, un cantante, admiralo polo que fai, pero hai que ter moi claro que a parte deportiva moitas veces está aí, pero pois como persona moitos deportistas, moitos cantantes, moitos famosos non son exemplo de nada, entón non Vamos a idealizar. ver, mira, eu fai moitos anos que poño o mismo exemplo. Ti hoxe pode ser campeón do mundo e ao mesmo tempo ser gilipollas, vale? Pero mañan che quitan o campeón na todo o mundo porque perdes o combate. E claro, non mantes a condición de campeón do mundo, pero sigues mantendo a condición de gilipollas. Aquela xa non eres campeón do mundo de gilipollas, sino que eres solamente gilipollas. E claro, é un problema bastante grave. O sea, así explicado claramente. Eso por un lado. Por outro, a xente ten que ter conta de que o deporte, a competición deportiva, pois ten fecha de caducidade. É dicir, daquela moitas veces a ver, se hai algo complicado no deportista é o camiño de volta. O camiño de volta é moi complicado, e no boxeo máis porque é un deporte individual, é un deporte moi para todas as clases, vale, que congrega moita xente e que se anima ao boxeador de turno, pois todo polideportivo, pabellón, un recinto oscuro, e as luces pois iluminan os dous boxeadores e tal, ese día eres protagonista. Pero teñen que acostumbrarse desde que empezan, hai que mentalizalos de que ten fecha de caducidade, que se hai que deixalo ou se perde, pois tampouco é un fracaso e que a vida sigue. Pero eso desde que empeza, non se pode deixar para o final cando xa están retirados e cando son ao mellor un xoguete roto porque non aceptaban a súa retirada, vale, deixar para aí, cando xa hai que actuar dunha forma máis profesional incluso a veces, non? Sino que desde o principio eu creo que teñen que ser conscientes deso, que hai máis vida a parte do boxeo, a parte do fútbol, a parte do tenis, hai máis vida a parte deso. Sí, que esa parte xa para ir rematando, para non quitarte máis tempo, a parte psicológica do deporte, que moitas veces non se traballa, cantos casos hai de deportistas profesionales que no momento no que deixan de estar a un máximo nivel teñen problemas de depresión, entran en contacto pois con sustancias, con drogas, ou a súa vida pois vai un pouco cara abaixo. E o que ti faz un pouco esa parte da biblioteca, esa parte de formar, de educar nese aspecto é moi importante. Home, que a ver, a parte emocional o é todo, non? É dicir, malo é se un ser humano ten que encher a alforjado a súa autoestima solamente con boxeo ou con fútbol ou cos resultados do boxeo ou do fútbol, vale? Ou do deporte que sea. Daquela ten que haber, é dicir, isto é todo moito máis, non máis complejo, pero si máis completo. É dicir, pois, o día que non poidas competir máis, pois, no deporte que sea, pois tes toda unha vida por diante, pois podes estar pois ensinando, podes exercer a docencia, podes facer cantidad de cousas. É dicir, seguramente terás familia, pois vas a estar máis tempo para estar coa familia, podes comer os teus bons cocidos, é dicir, non te tens que limitar tanto coas dietas, daquela, bueno, pois hai que convencer a xente, hai que, desde que empezan, a que
que bueno, de principio, que dun millón chegan un, vale? De cada millón chegan un. E despois, Importante xa para eso é, empezar. efectivamente, é que teñen que disfrutar do camiño, non solamente da meta, teñen que disfrutar do camiño, vale? Aparte de eso, pues bueno, pues a fecha de caducidade, que o enriquecemento do ser humano pues é moito máis que solamente pues unha serie de vitorias ou de derrotas, non? Vale, xa para dúas preguntas para rematar, xa últimos apuntes sobre a velada para xa digo, non quitarte máis tempo. Pregúntame polo chat se coñeciches o Pata. Carlos Anaya, sí, o Pata, sí, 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 o conocí. Pregúntame aquí Dindonfer, que é un amigo meu usuario de aquí de Twitch. Pregúntame se coñeciches Sí. o Pata. E pregúntame tamén por aí arriba quen é o teu boxeador favorito. A ver, a mí é que me gusta moito o boxeo en blanco e negro, non? E teño aí como un podium que tampouco sei situar primeiro, segundo, terceiro, que tres boxeadores que me encantan, pues, ademais son dos de antes, que son Muhammad Ali, Sugar Ray Robinson e tamén Joe Louis, o bombardeiro de Detroit. Que pasa? Cando me preguntan o meu preferido, pois sinceramente non teño un. É dicir, máis recientes, pois me encanta a escuela americana de boxeo, pois James Toney con esa garda de Filixeil que ten, basada sobre todo na xestión de pesos, na transición de peso dunha perna a outra, na lei da gravedade, vale, pois é un boxeo que me encanta, James Toney, Bernard Hopkins, e dos actuales, pois tamén hai moitos, dos que están boxeando ahora, pois, bueno, pois moitos, o mismo Lomachenko, Canelo, Tyson Fury, que é un show, pero aparte de ser un show ten moitísimo boxeo, Chocolatito que vimos este sábado pasado, o sea, hai moitos boxeadores que me encantan. Despois, bueno, sempre tuve unha especial debilidade, de verdad, por Sugar Ray Leonard. Quizá porque, bueno, me colleu esa etapa de adolescente, aquel combate con Marvin Hagler, que ademais foi o primeiro combate que se emiteu na televisión española, ainda que fora en diferido, na época de Pilar Miró, que foi unha volta ao boxeo, do boxeo á televisión, quero decir. O primeiro combate foi en diferido, pois co campeonato de Europa que había ganado o último que ganou Alfredo Evangelista, contra todo pronóstico, e o segundo que votaron tamén en diferido foi este de Sugar Ray Leonard contra Marvin Hagler. A partir de aí, pois xa empezaron na televisión española a emitir combates do mellor da carreira de Mike Tyson, de Julio César Chávez, de cantidad de boxeadores desa época. E como valorarías a presencia da muller no boxeo? Pois a valoro moi positivamente, por moitas razóns, pero basicamente porque, o sea, a pregunta para min sería por que non vai estar a muller no boxeo? É o que me pregunto eu, vale? Sí, Decir, non sei, porque porque non... o mesmo que se dicía do boxeo, ou que se dicía que pode dar a percepción de deporte violento, pode dar a percepción malamente de que é un deporte de homes. E sin embargo, No, en absoluto. un mira combates de mulleres, eu xa digo, Sí, sí. como persona que descoñece moitos aspectos, é un aficionado a meter. Sí. Hostia, non vexo que teña nada que envidiar para nada. No, próximamente vamos a ver un combatazo, pero que vai a ser o combate do siglo, que é o de Katie Taylor contra Amanda Serrano. Vamos a ver moito arte aí. É moi difícil ver actualmente nun combate de homes ver o arte que vai ser a ver con ese combate entre mulleres. A non ser que acabe antes de tempo, pero se non igual podemos ver unha cantidad importante de asaltos de moito arte. Vale, xa para matar, xa tío, non tengo que quitar máis tempo. Estamos vendo en pantalla o cartel de Boxeo Coruña en Loita, 9 de abril no frontón de Riazor, aquí na Coruña, apertura de portas ás 19:30, inicio da velada ás 20 horas, entradas por un precio que con todos os combates, con todo o que vai a haber, pareceme regalado, 12 euros en sillas, 10 euros en grada. Que dirías a xente, os que incluso os que están fora de Coruña, os que están fora de Galicia, que aquí eu teño uns cuantos que son, por exemplo, Bastet, que está comentando bastante de boxeo, que de feito dicía que Roy Jones Jr. que lle gustaba moito, que lle dirías a toda esta xente moi ben, sí, para que veñan aquí a Coruña a ver boxeo Coruña en Loita?
pois bueno, xa que vai a vir simplemente por apego, pois vai a vir xente desde Barcelona, desde Madrid, desde Valladolid, desde Extremadura, desde Andalucía, para ver a velada, pois eu creo que a xente de Coruña alrededores pois tamén debería estar aí. Pois por qué? Porque somos coruños, somos dignos sucesores de María Pita, que, bueno, se trata de que unha xornada na que todos o pasemos ben, unha convivencia, un ambiente de fraternidade excelente, sobre todo de que se poida decir que, pois sempre, eso de que a Coruña é a cidade na que ninguén é forasteiro, que precisamente o teño por aquí atrás, ese cartel do ano 70 e pico, e que, bueno, vamos a tratar de poñer a Coruña no sitio que se merece, ainda que, bueno, sin desmerecer todos os éxitos puxilísticos que houve en outros momentos, bueno, están aí, pero bueno, xa que estamos nós, pois unha promotora ou un club humilde como é Azteca Box, un club de barrio, un club que se esmera, sobre todo nos esmeramos porque facer as veladas e poder poñer as entradas a un precio que este ao alcance da clase obreira, sobre todo, que sempre nos acordamos desos, o sea, deles, dos que son como nós, da clase obreira, pero tamén de xente que está no paro, de xente que está cobrando unha pensión moi baixa, de nenos, pois que, bueno, que van a poder pasar 4 ou 5 horas de boxeo excelentes en un ambiente fabuloso. E as entradas onde se poden adquirir? Se van a poder comprar a partir do día 15, así, puntos en concreto a partir dese día, puntos fixos, va a estar aquí no Azteca, vai estar en Atkinson Barbershop, vai estar tamén no Paz Cazuza, no Orzán. Vale, que ali tamén vai ser onde se faga a pesaxe o día anterior, ou a pesaxe dos combates profesionales e algún dos amateur. Algún detalle máis, algún combate que nos poidas adiantar que se vai a ver esa noite? Alguna cousiña así xa de última hora que nos poidas comentar? Máis que combates, pois algúns dos chavales, non? Pois, bueno, pois eu non son adivino, lógicamente, non? Pero o combate profesional, o de Dani Mucoco, mira, todavía estuvemos a ler ya no nutricionista, que era a primeira vez que íbamos a un nutricionista, nunca acudimos, e a verdade é que eu me quedaba pasmado porque é unha genética portentosa, é dicir, el sin facer un entrenamiento de atleta de élite, porque por ahora non temos esos medios como para suplementarnos, tal, tiña un 9% de grasa corporal, o máximo que veu este home tratando con atletas depois do Básquet Coruña e de outros deportes, pois o máximo que veu foi un 8,2. Decir, agora, según vamos avanzando nos entrenamientos, pois vai a chegar a un índice moi, é dicir, é un chaval moi forte, se ten a cabeza no seu sitio, boxeando como está boxeando, pois pode darlle un nombre a Coruña, pois moi, é dicir, podemos ter deportista de élite aquí na Coruña. Pois ten 25 anos. Non, 25, Ten 25 anos, sí, señor. Eu andando desde Camerún, as súas 3 primeiras pelexas as fixo dormindo na calle, ocultándonos a nós, tanto a Andrés como a min, e, bueno, hasta que nos enteramos, e, bueno, pois tomamos cartas no asunto e o fomos solucionando o mellor que puidemos. Pois, Luis, estaremos atentos a Iadares, estaremos atentos a esa velada, estaremos atentos ao Azteca Box, estaremos atentos a ti. Moitísimas gracias por pasarte, por aceptar a invitación. Non, faltarían máis. Moitas gracias a vos, como che decía antes fora da antena, pois, bueno, que eu cando empezaba, cando tiña solamente 40 alumnos e non me conocía nadie, pois, bueno, se agradecía a cada tercer tipo de apoio mediático, e agora, pois, bueno, entendo que a esencia nosa sigue sendo a mesma, e para o que queirades, para o que necesitedes e para axudarnos mutuamente. Eu eternamente agradecido estarei ao mundo da prensa deportiva sin ser deportiva, e contigo, Dani, pois un máis, faltaría máis. Xa te aviso agora, xa te digo que máis adiante, sobre todo despois da velada, eu quero que despois da velada volvas a pasar por aquí, que falemos desa noite. O sea, que xa te digo que aquí vas a ter un sitio no que ocasionalmente, sobre todo cando teñas algún evento como este, aquí vas a ter o teu sitio tamén para vir e para falar. E de feito, como a min interésame cada vez aprender máis, pois falarete fora de directo moitas veces para preguntarte cousas, pero quero que veñas aquí moitas veces para falar, aprender eu de boxeo tamén, que aprenda a xente, e oyes, pois
ter aquí este o rincón de Daniel, pois vamos a ter un rinconciño recuncho tamén de boxeo, pois ocasionalmente tamén me gustaría, o sea que xa te digo que te tocaría as narices bastante. Pois moitas gracias, Dani. O que eu podo aportar pois a vos inteira disposición e ao mesmo tempo pois eu encantado de poder aprender de vos todo o que aprendo ese día a día con pois tanto cos que estades aí con canales de Twitch, como prensa deportiva, como prensa de calquer tipo de prensa. Encantado, totalmente encantado e eternamente agradecido ademais. Pois